O alcalde de Sanxenxo organizou esta mañá un encontro con empresarios da vila para adiantar algunhas das propostas do que será o seu programa electoral. Tras 6 anos liderando o Concello, Telmo Martín sinala os novos obxectivos que terá por diante no caso de sair reelexido. As súas propostas pasan por potenciar a gastronomía, a natureza e o patrimonio, así como mellorar as rúas e os servizos da vila. Nos levamos moito tempo vivindo da gastronomía do paisaxe, pero estamos convencidos de que estes dous recursos todavía lle podemos sacar maior rendimento. Pois hai un recurso importante que é o patrimonio, o cal eu creo sinceramente que non lle prestamos a suficiente atención nos últimos anos, e hai no que poñer moito máis en valor e tamén nos pode dar moitísimo máis actividade económica. Todo o que significa actividade económica significa emprego. Estas propostas inclúen a creación dun centro gastronómico das Rías Baixas no Pazo de Quintáns, un centro de hostalería e turismo no antigo Colexio de Vilalonga e a renovación do mercado de Sanxenxo. En canto a conservación e posta en valor do patrimonio cultural e natural, Telmo Martín propón musealizar e poñer en valor a contorna da Torre da Lanzada e recuperar o litoral da vila na Ría da Arousa. En canto a infraestructuras, destacan a humanización do centro de Vilalonga, a reorganización do espacio portuario de Porto Novo e as reformas do Porto Deportivo de Sanxenxo e do Colexio Florida. Proxectos que o presidente do PPDG pon en valor destacando a labor de Telmo Martín en Sanxenxo. Este é un concello que ten vida os 12 meses do ano e que se sabe reinventar, sabe buscar investimentos potentes. Eu dou fe 50 millóns de euros investidos nos últimos anos pola Xunta de Galicia en Sanxenxo, 15 millóns de euros de investimentos en marcha, simplemente porque aquí hai propostas, hai proxectos, hai un alcalde, todo o mundo o coñece, que se sabe mover por Santiago, se sabe mover por todas as administracións, se sabe plantexar proxectos que merecen a pena ser apoiados, sinceramente. Ademais destes proxectos, a vila xa pechou 2 acordos pros vindeiros anos. Un convenio con Pollo para a explotación e execución de actuacións de saneamento e depuradora cun orzamento de 17 millóns de euros e a adxudicación do servizo de auga na vila a Espina e Delfín, que conta cun compromiso por parte da empresa de desenvolver en Sanxenxo diferentes actuacións cus investimentos que superan os 11 millóns de euros.